nos denominámoslo como un espacio proxecto artístico autogestionado. Esto quiere decir que no solo es un espacio que está disponible para programar exposiciones o intervenciones más específicas, performance o música, sino que es un espacio que forma parte de un proyecto que se está pensado con una programación, con unas líneas. Es un proyecto que surge de una necesidad real, ¿no? En principio, una necesidad real de condiciones de producción dos artistas para coa necesidade de ter un espazo no que poder programar dunha forma máis directa os seus traballos sen tanta burocracia. Claro, non nos plantexamos este proxecto porque vimos que estaba vendo unha época onde as portas estaban moi cerradas, moi pechadas, non podíamos expoñer aquí, non podíamos expoñer alá, e cando querías expoñer aquí ou alá había un montón de hándicaps, un montón de inconvenientes para desarrollar os teus proxectos. Entón dixemos, hai un montón de xente, un montón de creadores galegos ou de fora que están facendo un material, que están traballando en algo que non ten cabida en certos espacios, ou que se a ten a moi a largo plazo. Entón abrimos isto para un pouco despachar todo ese excedente, toda esa cantidad de material que se estaba facendo que non tiña cabida. Non esperábamos ter unha recepción tan boa por parte do público, dos medios. A verdad que sí que proxecto que empezou co moi pouco e a verdad que nos aportou bastante a todos, a todas. E, bueno, os objetivos cumplidísimos, pensamos que foi eso, dar un pouco un puño na mesa de que se poden facer cousas desde outros espacios coa mesma profesionalidade. Creo que o fixemos e agora, pois, esperar que nos depara o futuro. A entidade e o carácter do espazo ten un papel fundamental á hora da escolla dos proxectos. Nos estamos abertos a propostas dos artistas que nos chegan e de feito nos chegaron. Logo facemos invitacións especiais a xente ou comisarios, a xentes ou artistas que nos interesan de algún modo específico. Sobre todo o que primamos á hora de escoller é que haxa unha relación co espazo, é dicir, que sexan proxectos específicos ou que teñan en conta as características, pois que como vedes deste galpón, que non é un sitio calquera, non? Este é outro dos espazos que contamos, que é o espazo anexo, que era un camión frigorífico, pois que xa estaba aquí no bosque, non? No remolque, un pouco, pois non sabemos a utilidade que tiña inicialmente, e agora nos un pouco que fixemos foi aproveitalo como espazo anexo, non? Aquí pois é un espazo que tamén se emprega para intervencións, pois dende o buque en fixo, vídeo instalacións, vídeo, foto. Aquí un pouco cada artista en cada modalidade se adapta a él, non? Máis que criterios de calidade, de prioridade, de interese artístico, sobre todo de responsabilidade contextual. A Expo Express partiu un pouco da necesidade inmediata da que se falaba antes, de queres facer un proxecto ou tes un artista que ven de visita, ou ten que ser nun momento concreto e non podes esperar demoras de trámites burocráticos e nada, tens que facelo nun momento. Non so que pedimos si son propostas que teñan un pouco que ver co espírito do proxecto, que xa poden ver por outros anteriores, que se adapten os espazos e que compartan un pouco esa filosofía de facer con nosco. Primeiro mandaría unha proposta, faríamos unha reunión e en función do acordado entre as partes, pois se leva a cabo. Quizás teríamos máis visitas se non estivésemos aquí, pero xa co primeiro proxecto que fixemos vimos que a xente sí que se movía ata aquí. Entón dixemos, bueno, se a xente se acerca, pois por que non continuar? Tampouco é que teñamos unha pretensión de facer actos multitudinarios. Nos facemos o que facemos porque nos interesa. Isto resultou moi ben, xa che digo, xente público especializado, xente que en principio non ten relación coa arte, pero que ven a pasar unha tarde ao FAO Peregrina, a tomar uns viños ao Furancho, e a facer vida social, non? Que era algo tamén que queríamos fomentar tamén.